que tal, señoras e señores? Benvidos, benvidas, por suposto, feliz 2026. Arrincamos novo ano aquí na Televisión Local das Pontes, como sempre tamando os servizos informativos e que en breve pasarán a ser diarios a partir do 12 de xaneiro. Na mentras, hoxe toca facer balanzo do que acontecía nestes últimos días, nestes primeiros días do ano, e comezamos precisamente con valoracións. As do primeiro día, o alcalde Valentín González Formoso, que compartía ese 31 de decembro cos nosos micros para chegarnos cales foron as súas opinións deste ano que vimos de deixar e o que nos agarda para o 2026. O alcalde das Pontes despedía 2025 con esta casa, non só da man das badaladas de fin de ano con la Calamares, senón tamén facendo balanzo destes últimos 12 meses no noso concello e, por suposto, dando conta do que vai ser este recentemente estreado 2026. Para Valentín González Formoso, os bons datos registrados nestes últimos 2 meses con respecto á creación de emprego no concello e ao descenso das cifras do paro son unha das boas novas do ano que vimos de deixar atrás. Asemado o incremento da poboación na nosa vila, o novo aspecto que presenta moitas zonas do casco urbano e do rural, ou incluso o papel do lago como atractivo turístico e, por ende, como fonte de riqueza para a economía local, son algúns dos aspectos positivos que 2025 deixa atrás de sí. Bueno, pois eu me quedo con que pechamos un ano onde todos os indicadores socioeconómicos son positivos, non? É dicir, xa sei que haberá xente pois que analiza o ano como ten que ser respecto á súa propia situación persoal, non? Pero, lógicamente, unha administración ten que valorar o ano en función de datos obxectivos e oficiais que aportan pois, dende o Instituto Nacional de Estadística ata a Oficina de Emprego do Estado, en definitiva, organismos públicos que, digamos que certifican os seus propios registros, non? Por primeira vez en moitísimos anos crecemos en poboación, pouco, pero que digamos, indica que se está, de alguma maneira, freando moito o que é a perda demográfica, non? Unha perda demográfica que nos 21 concellos da comarca leva ocurrindo durante moitísimos anos. Todos perden poboación, menos Ares, este ano Ares, Narón, Valdoviño, pero As Pontes, pero en calquer caso é un indicador positivo, non? O indicador do paro, temos un 50% menos de paro en novembro de 2025 que en novembro de 2024, un 50% menos, non? Falamos de que temos máis de 3.000 contratos dados de alta na Seguridade Social, pechamos o ano en positivo tamén neste eido, temos un boom inmobiliario, pois, no registro do Concello hai petición por máis de 18 novas vivendas unifamiliares, o cal non se ve, me decía a alcaldesa de Vilalba, que agora mesmo eles teñen unha petición dunha nova vivenda unifamiliar, unha. Nos temos 18, a data de hoxe, esperamos para 2026 unha revolución en todo o que ten que ver co poboado das Veigas, que vai supoñer pois, tamén un nivel de inversión moi importante na remodelación desas vivendas que xa serán pois, propiedade dos veciños, e, por tanto, unha nova vida naquela zona. Temos por diante proxectos empresariais, industriais, tractores do pobo que xa van a confirmarse no primeiro trimestre do ano, un xa se confirmou pois, estes días pasados. En definitiva, pois, un bo ano desde o punto de vista de consolidación das Pontes, un ano cheo de esperanza, onde estamos sembrando pois esperanzas que no 2026 van a aparecer, esperemos que xa aparezcan definitivamente. González Formoso tamén fixo referencia a dous importantes proxectos que neste ano se van culminar. A Residencia Comarcal de Saúde Mental e o Centro para Persoas Maiores da Deputación da Coruña, cuyas obras tamén botarán a andar este ano. Dúas instalacións fundamentais para o benestar da veciñanza e que, segundo subliñou, non teñen todos os concellos galegos. A Sema de Formoso aproveitou a ocasión para felicitar o novo ano a veciños e veciñas, os que lles agradeceu o seu apoio nos bos e nos malos momentos. Pois sí, felicitar aos veciños e veciñas, darlle as grazas polo apoio permanente ás nosas iniciativas, pedir perdón polos erros que cometamos, que saibades que o facemos de boa fe, que nos damos a vida para que o pobo siga con vida, que siga pois, sendo un lugar onde vivamos con orgullo, cómodos e cómodas, e moi a gusto que o que facemos. Somos ponteses e pontesas de corazón, o vamos a ser sempre, e no 2026 será un ano de boas noticias. Con eses bons desexos, o primeiro DIL puxo punto final ao 2025 e a ollada xa nun 2026 que o seu xuízo vai traer consigo boas novas, con novos proxectos empresariais, obras que seguirán mellorando a vida dos veciños e veciñas das Pontes e con iniciativas en prol dun concello próspero.
E seguimos con máis cousas, ímonos agora ata a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros das Pontes Coempo, porque continúa coa súa campaña Merca nas Pontes polo Nadal, unha iniciativa que o vindeiro día 6 vai pechar as súas portas, pero iso sí, aínda ten en xogo interesantes premios. A campaña Merca nas Pontes vive xa os seus últimos días e que o martes que ven pechase o reparto de papeletas para entrar nos diferentes sorteos desta edición e tamén a recollida de tickets de compra na aplicación para móviles de Coempo, que como novidade este ano se incluye na campaña. De feito, os primeiros 300 euros desta iniciativa teñen dono xa José Formoso Piñeiro, o cal coñecíamos o pasado mes de decembro, e que ten xa no seu poder os cheques para gastar nos distintos comercios participantes. A el sumaranse tamén un gañador ou gañadora do escaparate de Nadal, valorado en 6.000 euros, e que coñeceremos no sorteo que se vai celebrar o venres da vindeira semana, que levará como agasallo de Reis un televisor, unha consola de videoxogos, un teléfono de última xeración e unha bicicleta eléctrica. Pero aquí non queda cousa, porque tamén se van poñer en xogo outros 300 euros, neste caso con sorteo presencial, tamén o venres que ven, entre aquelas persoas que teñan no seu poder un ticket de compra dun establecemento participante no Merca nas Pontes e que se emitise entre os días 5 de decembro e o 6 de xaneiro. E para os que instalasen a aplicación móvil de Coempo, tamén haberá agasallo cun sorteo dun iPad Air e que se vai celebrar o mércores que ven. Para os que non teñan sorte nestes sorteos, aínda queda unha acción máis, porque os roscóns de Reis que se poñan neste caso á venda o luns e o martes a vindeira semana nas panaderías da vila, tamén van vir con agasallo en forma de cheques de 10 euros. Así que toca xa apurando estas últimas compras, cubrir todos os boletos que caen nas nosas mans e guardar todos os tickets que teñamos para que a sorte non nos sexa esquiva. E as Pontes despedía 2025, pois correndo, novamente damando unha nova edición da San Silvestre Pontesa, e que por cuarto ano se adxudicaba Esteban Díaz. Dúcias de pontes e pontesas volvían plantarlle cara á friaxe o derradeiro serán de 2025, deportivas nos pés e disfraz para a ocasión se sumaban a unha nova edición da San Silvestre Pontesa. A convocatoria liderada polo Departamento Municipal de Deportes, xunto cos clubes Olimpo, Trieume e Clube Ciclistas Pontes, volvía a ser a opción perfecta para despedir o ano e tamén para facer sitio á cea de Noitebella. Así, un ano máis, os arredores do Colexio de Santa María e as rúas colindantes foron escenario dunha cita na que se volvían congregar papás noéis, atletas tradicionais, aqueles que decidiron sair da casa en pixama ou os máis traballadores e enxeñosos que buscaron algún que outro disfraz sorprendente para sumarse a esta cita lúdica. Male a carecer de carácter competitivo, entre os participantes tivemos grandes atletas da comarca como Pontés Esteban Díaz, que revalidaba por cuarta ocasión o primeiro lugar na proba absoluta. A semana tamén se premiou os mellores disfraces da convocatoria con vales de compra no comercio local para os mellores traxes de cada categoría e un vale especial de 150 euros doados por Coempo que recaían nun particular Grinch, un grupo de monxas, unha familia de futbolistas xiareira do Deportivo da Coruña e nas xogadoras do Fendetestas, que por unhas horas deixaron a súa camisola verde para enfundarse nun deseño máis propio dos anos 80, o máis puro estilo de Jane Fonda. Para os que non foron nin os máis rápidos, nin os máis orixinais nas súas vestimentas, un sabroso chocolate con churros servía para despedir estas últimas horas do ano cun sabor do máis doce. E imos con citas que nos agardan para os vindeiros días. A máis importante, a máis agardada polos nenos e nenas das Pontes é esa visita das súas majestades do Oriente que o vindeiro luns dende as 6 da tarde van percorrer as rúas do centro urbano. Melchor, Gaspar e Baltasar, como sempre, repartirán dúcias de doces entre os nenos e nenas das Pontes e tamén os van recibir, neste caso, no Auditorio Municipal Alobi. Poucas horas quedan xa para que a noite máis máxica do ano, porque o luns chegan Melchor, Gaspar e Baltasar para cumprir, como a cada 365 días, coa súa cita cos nenos e nenas de todo o planeta. Como é habitual, as súas majestades estarán o luns nas Pontes para compartir a xornada con pequenos e non tan pequenos da vila e, por suposto, cun séquito de paxes reais e unha comitiva teigada de carruaxes fermosamente engalanadas. O Departamento Municipal de Cultura volve ser o encargado de organizar esta visita que arrincará ás 6 da tarde na Avenida de Montecaxado. Ali estacionaránse as 6 carrozas que acompañarán as súas majestades e nas que tamén teremos a presenza de nenos e nenas das Pontes que actuarán como paxes reais. A semade tamén se vai contar cunha comitiva de paxes a pé que van escoltar cada unha das carruaxes e que repartirán kilos de doces entre os menores que se atopen agardando o seu paso polas rúas do centro urbano. Melchor, Gaspar e Baltasar rematarán o seu percorrido no Auditorio Municipal Alobi. A lilla será entregada a chave das casas dos Pontes e Pontesas nun acto que vai estar presidido polo alcalde Valentín González Formoso e posteriormente recibirán a todos os pequenos e pequenas que desexen trasladarlles os desexos de última hora.
Os máis pequenos agardan con moitas ansias esa visita dos Reis Magos do Oriente e os adultos esta fin de semana tamén teñen cita, porque mañá mesmo van poder volver desfrutar do baile de Reis no patio de colexio de Santa María. A Orquestra Origen vai ser a encargada de amenizar a velada. A Concellería de Cultura vai reeditar mañá unha das propostas máis populares do pasado Nadal, porque regresa ao patio de Santa María o baile de Reis. Nesta ocasión volveremos contar co Grupo Origen, que se vai subir ao escenario pontés nunha verbena que arrincará ás 11 da noite e que repite entre a boa acollida recibida o pasado ano. A formación, que tan só conta con 4 anos de vida, é unha das máis populares nas noites de festa e conta na súa dianteira con grandes cantantes como Santi Pulido, ex-vocalista da París de Noia, Ibrahim Rivero, que formou parte da orquestra Fania Blanco Show, ou as cantantes Ruth Núñez e Natalie Míguez. A cita, xa saben, dende as 11 da noite con entrada gratuita no escenario do patio de Santa María. Ademais de bailar tamén esta fin de semana, poderemos desfrutar do mellor cine de estrea na Casa do Peso. Rei de Reyes e Vida Privada son as propostas para esta fin de semana. Vimos de dar comezo a un novo ano e con el chegan tamén as mellores estreas de cine á Sala da Casa do Peso, e que o Departamento Municipal de Cultura vai continuar esta fin de semana coas proxeccións para público de todas as idades. Así, para os máis novos, chega a última adaptación de todo un clásico, Rei de Reyes, a historia de Xesucristo contada por Charles Dickens ao seu propio fillo, e que nesta nova reinterpretación chega mediante unha longa metraxe de debuxos animados e de facturación coreana. Stop right there. Nuestra historia comienza hace 2000 años, cuando vino al mundo el niño Jesús. Espera, para. Si no va de algún rey, no me interesa en absoluto. Esta historia trata sobre el Rey de Reyes. ¡Wow! Hay ángeles, reyes malvados y milagros. ¡Mira cuántos peces! Ah, ya te interesa la historia. ¿Quieres que le echemos una mano a Jesús? Esto no basta para alimentar a toda esa gente. Espero que os sirva. ¡Mira! ¡Ahí hay algo! No tengas miedo. Para algunos fue un milagro, pero para otros fue una amenaza. Creo que deberíamos poner al pueblo en su contra. Open up my eyes and see, and I'm not only wishing, dreaming. ¡Apresadlo! ¿No podemos ayudarlo? Sí, aunque no como tú esperas. Gracias, papi. Es la hora. Es lo que mi padre desea. Lo aceptaré y vosotros también deberíais. Un auténtico rey sirve a sus súbditos. Rei de Reyes presentarase mañá e o domingo dende as 5 da tarde. E xa para os adultos teremos o último proxecto de Jodie Foster. Trátase de Vida Privada, un filme francés con Rebecca Slotowski á dirección, en a que a mítica Clarice del Silencio de los Corderos interpreta a unha psiquiatra que investiga o falecemento dun dos seus pacientes en extrañas circunstancias. Creo que la han asesinado. ¿Pero quién y por qué? Bueno, esa es la pregunta. ¡Mierda! Instintivamente diría que fue su hija. ¿Cree que soy responsable de la muerte de su madre? Mi padre lo cree. Lárguese, lárguese. ¡Lárguese! Mi madre acaba de heredar. Es mucho dinero. Necesito que me creas. Yo también quiero saberlo. Bueno, nos estáis molestando. Estoy a punto de acostarme con mi exmujer, así que basta. Gracias. ¿Quieres dejar cao a tu paciente? Alguien lo ha manipulado. Siempre eras... O desenlace deste thriller mañá ás 7:30 e ás 10 da noite, ou xa o domingo nunha única sesión ás 7:30 da tarde. Como sempre, as localidades xa se poden adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada proxección. E imos agora a falar de literatura, porque a Biblioteca Ribera Rouco vai regresar a vindeira semana á Radio Eume, regresa ao seu programa Recuncho dos Libros, que se vai emitir cada luns a 1 da tarde no 107.5 da FM, e onde coa bibliotecaria Anabel Alonso poderemos repasar as suxerencias de toda a semana, as distintas actividades que van desenvolver dende este departamento e todas as curiosidades que podemos atopar na Biblioteca Municipal.
A Biblioteca Ribera Rouco vai estrear 2026 Regresando ás Ondas, a que é a súa casa Radio Eume, e que dende o luns da vindeira semana volveremos co programa radiofónico O Recuncho dos Libros. Tras 2 meses de ausencia na emisora municipal, a bibliotecaria Anabel Alonso vai dirixir un espazo semanal de media hora de duración en o que fará un repaso a toda a actualidade deste departamento. Así abordaránse os diferentes títulos que se van promocionar cada semana, dende os martes de cómic, as novidades para adultos e público infantil en galego e en castelán que cada día chegan aos andeis da biblioteca, os mércores de entreversos ou diferentes títulos vencellados cos escritores e a cultura local ou co patrimonio que nos rodea e do que tamén nos manteñen ao día nas redes sociais da propia biblioteca. O Recuncho dos Libros tamén servirá para dar conta da programación que cada semana se realiza na propia biblioteca, dende os xoves na Biblio ata as presentacións literarias ou iniciativas como os clubes de lectura, o Reto Lector ou celebracións da talla do Día das Letras Galegas, o Día das Bibliotecas ou o Día de Rosalía. Deste xeito, a Biblioteca Municipal buscará novamente achegar todo o que ten que ofrecer non só aos usuarios e usuarias habituais, senón tamén a toda a audiencia da radio e da televisión municipal. O Recuncho dos Libros emitirase cada luns á 1 da tarde en Radio Eume e tamén se poderá escoitar cada semana mediante as redes sociais da propia Biblioteca Municipal. E imos agora con outra cita para este mesmo sábado. Chega a Racing Experience, unha oportunidade única de subirse a un coche de rallies oficial que vai desenvolverse neste caso no Circuito Municipal de Velocidade das Pontes, en o que van tomar parte 20 afortunados e afortunadas da nosa vila. A vindeira semana repasaremos o que daba de si esta cita. O Circuito Municipal das Pontes volverá a coller na xornada de mañá unha nova cita coa velocidade. Nesta ocasión non hai en xogo ningún trofeo autonómico nacional, pero de seguro que as ganas por desfrutar da velocidade nun auténtico coche oficial de rallies é un premio do máis atractivo para os 20 afortunados e afortunadas que van participar na primeira edición da Racing Experience. O evento organizado polo Departamento Municipal de Deportes e o equipo TRS Motorsport é unha aposta pioneira por achegar esta disciplina do motor ao público de a pé e por riba con participación totalmente de balde. Dai que o pasado mércores houbese que realizar un sorteo público para asignar os 20 postos disponibles para esta experiencia, xa que a acollida foi tal que case se alcanzaron as 100 inscripcións. A vintena de participantes vanse organizar en 5 grupos de 4 persoas e contarán con distintos horarios para chegarse ata o circuito de cars e tomar parte nas distintas actividades incluídas na experiencia. Así, dende as 9:30 da mañá e ata as 3 da tarde, as persoas participantes desfrutarán dunha primeira clase teórica sobre como conducir un vehículo de rallies e as diferenzas, neste caso, cun turismo tradicional. Posteriormente, subiránse a un coche normal para dar algunhas voltas ao circuito coa fin de recoñecer o trazado e xa como remate e coa compaña dun piloto profesional será tempo de coller o voante dun auténtico coche de rallies. Unha proposta única da que van desfrutar as 20 persoas afortunadas, todas elas veciños e veciñas das Pontes, nunha xornada que vai ser de seguro para o recordo, tanto daqueles fans do mundo da velocidade como dos curiosos que por primeira vez poderán sentir a adrenalina deste deporte con tantos seguidores e seguidoras no noso concello. Pois así rematamos, despedimos esta primeira semana do ano, como sempre agradecéndolles a súa confianza nesta casa. Lembrarles que nos volvemos o venres da vindeira semana, 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes con máis información e na mentras, precisamente, a información continúa tanto nas redes sociais do Concello das Pontes como na web aspontes.org. Teñan moi boa fin de semana e que lles traia moitísimos agasallos os Reis Magos. Deica o venres!